O Festival Xoldra de Aguiar vaise celebrar o vindeiro 19 de setembro no concello de Pereiro de Aguiar. Como obxectivo, a posta en valor do rural coa cultura das festas populares como instrumento catalizador. Esta é unha aposta clara por as festas tradicionais, unha manifestación desa cultura tradicional que está moi ben sellada aos nosos aldeas desde hai moitos anos, a festa do patrón, na que nos xuntábamos pois para degustar a gastronomía popular, para disfrutar dun entorno festivo e estar en compañía dos veciños e veciñas, e como xente galega que somos moi acolledores, tamén invitamos a todos aqueles que nos visiten. Para a Diputación de Ourense, a Xoldra de Aguiar pois é un claro representante de como se poden facer as cousas. A intención pois está moi acorde cos parámetros da Diputación, que é recuperar as festas populares, toda esa convivencia entre os veciños nun momento de agarimo e de diversión. Despois tamén esa recuperación tamén do noso patrimonio inmaterial, pois con grupos como Treixadura, que é un dos referentes da nosa cultura, e despois tamén un aspecto importante que é o acceso para todas as persoas, non? Pois que este ano considerouse que fora de balde gracias ao esforzo de todas as institucións. Eu creo que é algo pois que tamén a xente nos tempos que corren pois tamén o vai agradecer. Esta edición, na que a entrada será de balde, contará coa actuación do grupo de música tradicional Treixadura. A animación infantil será liderada de novo por Pablo Estévez, dado o éxito acadado o ano pasado cun novo espectáculo de maxia familiar denominado Trasnadas, mentres que a foliada estará a cargo da agrupación As Lapacaldas, coa colaboración de Airiños dos Foles. A idea que sempre tuvemos do principio que tiña que ser pois un evento primeiro familiar, que decía ben antes Marco, un abanico aberto a diferentes idades e dentro dunha mesma comunidade como é a zona rural do concello do Pereiro de Aguiar, abrilo hacia todos eses públicos e sobre todo que a xornada sexa de convivencia, recordando que eran as festas populares de fai moitos anos que os nosos avós e bisavós xa puxeron en funcionamento fai moitos anos, pois, ao redor dunha boa tapa de pulpo con unha pandereta e unha gaita, pois facías unha festa nun torreiro. Pois un pouco sempre foi a idea e agora pois creemos que decididamente ten que ir de cara a ese estilo.